Ola, boas tardes. Eh, un día máis, en eh, comenzando falando con, nesta ocasión, co eh, su delegado do goberno en Lugo, señor Carballo. Pero antes eh, de comenzar a, a falar, imos a que Alexandra nos fa unha semblanza do contertulio desta tarde. Ramón Carballo, natural do municipio lucense de Pedrafita do Cebreiro e veterinario da Xunta de Galicia. Licenciouse na Universidade de León e ampliou os seus estudos nas áreas de medio ambiente e sanidade. A súa carreira profesional estivo vinculada dende os seus inicios á Administración Autonómica na que ingresou no ano 1994. Na Xunta ocupou diversos postos relacionados coa inspección animal. Entre 1995 e 2005 exerceu a xefatura dos Servizos Veterinarios Oficiais de Saúde Popular Pública da zona de Lugo. En, mil, en 2009 asumiu a xefatura territorial da Consellería de Medio Rural en Lugo. Boa tarde. Ben, Boa tarde. señor Carballo, eh, vai estar o seu nome en algunha lista municipal na provincia de Lugo? Bueno, polo, se ve nos medios de comunicación, sí, pero esa é outra historia, outra fariña de outro estado. Eu neste momento estou en cuerpo e alma dedicado á subdelegación do goberno, polo tanto, Por mí non pasa neste momento presentarme en ninguna candidatura municipal. Eu xa tuve unha experiencia da vida municipal, sendo oncellal tanto en Pedra Fita como en Fonsarada, do cual é unha, unha experiencia maravillosa o de ser oncellal, porque eu creo que é a forma de ser político o máis cercano aos ciudadanos. Aí palpas a realidade teñen as dificultades e os problemas que teñen os teus veciños no día a día e, polo tanto, sería un orgullo volver ser concellal, pero pola miña cabeza neste momento non pasa. A pesar de, como digo sempre, estou a disposición do partido, como sempre estuvo, e se en algún momento consideran e podo aportar algo en algún sitio, aí estarei. Pero agora devo desempeñar o cargo de su delegado e me encomendaron para estes cuatro anos que así o decidiu o goberno do Estado e máis o delegados do goberno en Galicia e, polo tanto, estou centrado neso e non penso noutra cosa neste momento. No, digo yo, por, bueno, pues, ya estaba a decir vostede que polo balbordo que hai na rúa de que podría ser usted de can, vostede de candidato se o Partido Popular acadara eh, os seguintes eh, escanos no pazo provincial para ser o presidente da Diputación e xa sei que máis ou menos nos iba a responder eso porque outro día eh, en estas conversas, a primeira persoa que convidamos foi Elena Candia, preguntamos se si estaba na carreira para a Diputación, contestou nos máis ou menos o mesmo, de que en ese momento non tocaba. Outro día que estuvo o presidente do seu partido, o presidente provincial, señor Barreiro, le preguntamos por vostede, e dixo que era unha persoa encantadora e unha persoa Eh, moi amiga a nivel persoal e que, bueno, que nunca se sabía o que iba a pasar. O, o mellor estas cousas é ir a fonte directa e preguntar. O sea, que eh, nin sí, nin non, efectivamente. Pareceme moi ben vir a fonte directa. Eu manifestei en isto ao presidente provincial, como ben vostede dice, nos une ademais da amistade política, unha amistade personal moi boa, e polo tanto, eu manifestenlle esta opinión miña, pero ahora, pois, tanto Jaime Castiñer, eu a vez da lista no Concello de Lugo, como él, valorarán, e valoraremos entre todos, e se fora un vinte ou aportara algo, eu penso, e non aportaría qualquer outro candidato, o mismo que pode aportar eu, pois aí estaría para xudar a ganar as eleccións e gobernar o Concello de Lugo e gobernar a Diputación. Pero bueno, eso xa son fariñas de outro Estado, eu, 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 eu non se debe postular naide ninguén a unha carreira onde primeiro hai que ganar. Primero hai que primeiro azar o oso para vender a pel. Non, non sirve de nada facer ábala de presidir a Diputación se non se consiguen os votos suficientes e os cidadanos de Lugo pois non nos dan unha poña. Sí, eh, de todos os xeitos, eh, máis ou menos se sabe cando van a xa expoñer as listas completas de, de todos os municipios, pero eh, en Lugo non teñen unha data de Triñada. xa certos oncellos xa presentaron sí. a candidatura completa, outros están en estes días, o temos claro a lei mar on os plazos, o plazo termino 20 de, de abril e a pa paisas fechas esperemos e deseamos, e así será o Partido Popular vai presentar candidatura en todos os oncellos da provincia e outros partidos probablemente non podan facer eso. Necesitará lugo un lavado de cara me, eh, mediático logo de que acaben, se que acaban as operacións contra a corrupción? Bueno, o de lavado de cara, recordamos unha frase e eh, dixen eu eh, na primeira entrevista que me fixeron como su delegado do goberno e eh, foi titular en algún medio de comunicación provincial, e eh, parece ser que eh, levantou ampollas en lugo xente, había que eh, lavar a imaxen de lugo. Eu dicío no mellor sentido da palabra e eu volvo a dicir no mellor sentido da palabra. Eu creo que Lugo non debe estar nesta voráxine de xulgados, de medio de comunicación. Eu, eu, eu pido neste caso a justicia, a pesar de ter os seus tempos, e actúe o máis rápido posible e haxa sentencias donde os culpables estén na cadena se así un considera a justicia e non se pode estar un xuicios paralelos e sobre todo mediáticos nos medios de comunicación por eso fan un daño que nos padece, para dispois, moitos casos, as está venda ahora mismo, están salindo absoltos e sin ninguna culpa de nada. Por lo tanto, nese sentido, pois, debemos traballar todos, e a justicia, pois, pois, esa petición, donde ese poder independiente, o así o sin o máximo respeto, e debemos ter todos, e eu como seu delegado, más, más todavía, pero se nos gustaría que fora máis áxil e se resolveran esos casos pois, nun tempo prudencial e sin tanto medio de unicación polo medio donde hai un juicio paralelo que está causando serios daños á xente e despois se demostra que non tiñan culpabilidade ninguna. Si, sí, eh, esta cuestión eh, ven, ven un pouco a colación de que eh, ahora mesmo efectivamente, eu creo que tamén habrá un momento, porque parece isto que fora, que fora eh, o, o tema da, da mafia dos anos 20 en Estados Unidos en, en sitios como Chicago non e, e a cuestión non é para tanto, pero vir cando viaxas fora, e se preguntaba e, pero que estáis facendo en Lugo? Non? Bueno, porque esta, a pregunta viña un pouco por esa banda pero eh, cree que ahora con esa nova a lei de, de enxiciamento eh, con seis meses para facer a instrucción eh, podráse reconducir a situación situación e, e, os tempos serán acaídos. Home, é un punto de partida importante e interesante. Todo é sea mm, disminuir e agilizar o tempo de instrucción. Eu creo unha instrucción, cando se prolonga demasiado no tempo, eu, creo, eu penso e debe perder efectividade. E así se está demostrando. Operacións de 5, 6, 7 anos se están instruindo durante ese tempo, ao final por pois, non sei se por malas formas ou polo que sea, perden a efectividade. E ten eu, eu agora, é saber desgranar a operación sobre a operación, se é o caso, é resolver as operacións. Por, non ten sentido, e, e, destas operacións, a día de hoxe, non temos a naide unha sentencia firme culpable de nada neste momento. E, polo tanto, nese sentido, pois eu creo a lei de enjudiciamento criminal algo aportará para eses tempos e, sobre todo, as formas pois se podan agilizar. Ten vostede... De alguna razón ou, ou, ou pensa por que eh, moitos xuices e xuizas están a, a, a tirar polos eh, servicios de vigilancia aduaneira en vez de tirar polos corpos eh, cor, eh, e eh, eh, forzas da seguridade do Estado e vostedes que é o representante máximo na, a, na provincia de Lugo eh, encontran entre todos unha explicación Eu non teño explicación, eu sabría preguntar a preguntar ao Poder Xudicial, aos xuíces ou xuízas instruían os casos, por a, as forzas do Corpo de do Estado están suficientemente preparadas e a disposición da justicia para facer alguera investigación e se lle encomende. Por lo tanto, e de, de, feito, están traballando, a pesar de algúas operacións e vigilancia do en moitas delas si está traballando tanto a Policía Nacional ou a Garda Civil. Por lo tanto, eu, eu, a formación específica de cuerpos de seguridade en temas de investigación eu creo son tanto policía como a guarda civil e polo tanto a vigilancia donera eu é fora creada como un, como un cuerpo máis un delitos financieros a A está se utilizando tamén este fin, pero eu non son en para discutir este tema, nin opinar sobre o tema. É luego, unha cidade segura? Hombre, todos temos a sensación de que vivimos nunha cidade moi segura. A pesar, es, eh, podo dar algún dato, pero eu creo que a seguridade absoluta non existe. Vivimos nunha so, nunha sociedade onde, bueno, pois, temos eh convivir un certo grado de delincuencia e de marginalidade a veces tamén, pero se vamos aos datos pois Lugo ahora mismo dentro de Galicia é unha das ciudades máis seguras polo índice de criminalidade. Lugo neste momento este un índice de criminalidade en torno 21,8 por mil infracios penais. Galicia está nunha media de 28,7 de por mil delitos penais por, por mil habitantes e se vamos comparar o resto de España xa nos vamos a cifras do 44,7%. Polo tanto, eu, eu, vivimos nunha cidade moi segura, nunha provincia moi segura, e de hecho eu, eu e tantos visitantes, os turistas como os propios cidadanos, eu, eu, e todos nos sentimos seguros cando andamos pola rúa, tanto nós como as nosas propiedades. E o, e o, tema da seguridade a verdade é un tema moi subjetivo porque isto se yo dice vostede a alguien acaba de ter un atraco, acaba de ser roubado na e lle diga é unha cidade segura vai dicir eh, nada de nada pero bueno, eso eu, temos temos un, un certo índice de delincuencia, ojalá poderamos dicir índice cero, pero ese é utópico nos tempos estamos, en eh, e vivimos, pero sí que podo dicir e eu creo a sensación generalizada é de que Lugo e a provincia de Lugo é unha cidade e unha provincia seguras. Eh, hai un, un caso recurrente eh, que aparece e desaparece nos medios de comunicación de cando vez porque a familia está tirando por elo que é o caso do crime o doble crime do CEAU eh, eh A cuestión en que está Se sabe quen é, pero non hai probas para impultalos Ou en realidad non se sabe claramente quen é En que situación está Porque eh, moitas veces chama a atención onde De que esa familia está nunha situación absolutamente De indefensión eh, que se, Pode se fazer máis do que se fai Vamos a ver Este é un crimen que leva 21, anos, anos, anos eh? 21 anos A partir dos 20 anos Ribeu, ando entende o so delegado do, do, do goberno pois oín todo ese, a través dos medios de comunicación e un informe que me pasou a policía no seu día, pero eu creo isto, pois, non sei, hai unha persona está implicada, e parecía estaba implicada, polo tanto, eu non sei se foi un defecto da instrucción ou da investigación, pero é unha, unha das lagunas que podemos considerar de non esclarecemento dos poucos e ten a policía. Pero eu aí non podo opinar, porque tampouco teño moito máis juicio para opinar dese, desta investigación. A día de hoxe, só se podría abrir a investigación con algo relacionado a persona que foi imputado ou relacionada o non houve tampouco unha sentencia ou relacionara o, o asesinato en sí, e polo tanto, bueno, pois, a min, se me chamou a atención, e... e a irmá Isabel López, me parece que se chama, cando salían nos medios, sempre dixo, se había reunido o subdelegado do goberno, e o, o novo subdelegado, era eu momento, iba a pedir unha entrevista, a día de hoxe non a pedir unha entrevista comigo, polo tanto, non, non me planteou os seus, os seus nocementos, e me extraña moito, e agora, in, bueno, parece ser, e según eles, estar algún, alguna relación familiar ou soy peita do seu marido pois non sei, habría, eh, non sei se é posible volver a abrir a investigación ou non, pero eso terá ser o tema judicial, está en vía judicial, e ser os tribunales se, eh, se se volve iniciar alguna investigación ou non. Sí, no, Vía porque estes días apareceu que iban a facer unha serie de, unha acción de pegadas na muralla para, para lembrar e para que a justiza non esqueza o caso, Eh, pero bueno, eh, é unha cuestión eh, recurrente que moitas veces te deixa así como dicindo é recurrente porque todos os anos, no mes de abril, salen esta, estes sí. feitos. E ela xa dixen, ela manifestou en algún medio e a Xiolín iba a pedir unha entrevista a un amigo, a día de hoxe non a pediu, e de, de, feito no gabinete sempre estuve en pendente, se algún momento pues, a pedía, pues, ben, de recibirla, escoitala, porque a verdade, e chama a atención pues, un, un crimen de secretaria este sen resolver. A violencia de xénero eh, é unha das peores lacras eh, que ten a sociedade actual. É malia que se adopten medidas, estas eh, parece que non dan o froito agardado. Que outras accións políticas se poderían desenvolver para rematar con esta lacra? Bueno, pois pues, tú moi ben o dices. Esta é unha lacra que levamos na sociedade moderna e eh, cando se tomou máis conciencia dela, parece ser que sale máis a luz, non? é decir, que antes non houbera, antes habría, pero pasaba máis desapercibida ou non, non estaba no debate dos medios como está ahora. Esta é unha lágrima que todos temos que luitar contra ela. A verdade, as distintas administracións puñeron a disposición medios non sei se suficientes, pero puñeron moitos medios para poder loitar con ela. Pero a única forma é a conciencia social dese tema. Primeiro das propias víctimas e den ese paso de denunciar os primeiros indicios de violencia machista ou de violencia de género e dispois tamén o seu entorno familiar incluso o seu entorno de amistades e teñen que ser eles moitas veces os que opoñan porque eh, a propia víctima ou non se sinte con forza ou non se atreve a dar ese paso. Por eso sempre facemos un chamamento tanto a familia como aos amigos de se teñen algún conocimento, pois o poñen o conocimento, hai un teléfono gratuito e un teléfono e non deixa huella de chamada donde alquera pode chamar e poñerse. E, os, eh, e tanto as forzas de seguridade pois teñen unha comenda especial de investigar al erso e peita que chegue destes feitos. Por lo tanto, aí si hai medios para investigar. Que pasa? Que moitas veces, cando chegamos tanto as administracións, xa o feito pasou. Entón, é verdade, todo o mundo falamos, pero desde que pasou, o que pasou, pasou, e aí está o tema. Pero non, non vexo eu unha medida Y pudiera eliminar Ojalá tuviéramos, porque cualquier, cualquier partido, cualquier administración, apoyaríamos en práctica. Sí, eu supoño que parte deso é unha cuestión educacional que nace desde, desde, a, de a, propia, desde o propio entorno familiar e, por outra banda, pois, desde, o, desde o entorno social eh, dos, dos nenos, no educalos en, esa, eh, en ese tema de tolerancia, de, de non discriminación. Pero a realidade é que eh, as últimas enquisas están dicindo que os rapaces de 13 14 anos están exercendo violencia de xénero e as rapazas, o que é máis complicado aínda no século XXI, é que os están a admitir, non? Por, por temas de enamoramiento e todas estas cuestións, no? Pois eso, eso é verdadeiramente a via eliminar É feito, a Secretaría de Estado de Seguridade Bueno, hai un plan e unha instrucción Se chama o Plan de Convivencia e mellora da Seguridade Nos centros educativos e nos seus entornos Donde participan as forzas o Provisional do Estado Dando charlas nos centros educativos Tanto alumnos como profesores como AMPAs donde se insiste, donde se fala e hai charlas específicas sobre a violencia de género para concienciar os nenos ou os máis pequenos nesa educación igualitaria e tal. Bueno, supoño que terá o seu efecto. Se verdadeiramente se estudios, e tú ben decías, están demostrando o contrario, pois sabrá revisar todos esos plans e os pais educativos tamén. E o tema, eu creo, é máis incluso unha educación familiar, pero a escola tamén pode aportar moito neste tema. Eu entendo, e por eso todo ese, todos, los, todos os, prácticamente todos os centros educativos da provincia participan deste programa e as forzas do Estado pois están insistindo incluso a unidade de violencia de género da súa delegación tamén participa nestas charlas, en estes cursos formativos e se mm, os máis novos de ambos sexos a profesores a da, para eles tamén podan os profesores e, o, e a AMPA podan detectar xa algún caso desde deses primeiros inicios e os podan poñer en conocimento e de feito, en algúas desas de charlas pois saliron temas e xa se vía de violencia de género A, a, a policía autonómica que xa ten bastantes de, eh, delegación no tema de menores, de violencia de xénero, agora acaba de recibir outra serie de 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 delegación de por parte do estado. Podrá ter eso incidencia o, o, o ser unha policía que se dedica a a outras cuestións máis medioambientais, máis eh educativas ou ter eh a custodia de moitas das mulleres terá posibilidade de, de que iso poida aminorar ou ou é unha cuestión Bueno, eu aí teño penso e tampouco vai influir e non sea un entra a policía autonómica, xa está as policías locales participan nas mesas de violencia de género nos concellos e hai donde se firmou un protocolo entre o Ministerio Interior e os Concellos que eran participar na, na vigilancia, de, na, na detención, na vigilancia, na protección das víctimas de violencia de género, hai un protocolo que se firma entre os Concellos e a, e a, delega, e a sú delegación do Goberno, donde aí se lle dá a vida tamén ás policías locales e a da víctima de violencia de género que ten un orden de protección e vigilancia, pois unhas levan as policías locales, outro levan as a Guardia Civil, outro están estudiadas pola Policía Nacional, polo tanto, es se incorpore a, a Policía Autónoma, ben vida, pode participar, porque non é un corpo policial, e pode, pois, se nun ayuntamiento temos 20 mulleres e hai que prestarles especial atención e protección por este tema, pois, tres levarás a policía autonómica, tres a policía local e as outras pois, a Guarda Civil ou a Policía Nacional. Se cae un ámbito de coordinación. Hai un ámbito de coordinación e peso están as mesas de coordinación de violencia de género e nos reunimos nos concellos, así o solicita tamén o concello, pois estamos aí. Eh, o respecto da comisaría de Lugo, eh, faltan policías ou medios? Vamos a ver, tanto de policías como de guardas civiles, a nivel de, de, de personal, podemos presumir de que temos unha plantilla de máis dun 90% oberta. Aí temos algunha baixa, algunhas baixas sin cobrir, pero na media estamos por encima da media a nivel de plantilla. A nivel de medios, bueno, eu creo hoxe en día Os medios son os apropiados, podría haber máis medios, podría haber máis coches, pero tampou non é e necesitemos moito máis medios. A nivel de instalación sí necesitaríamos millorar e así estamos luitando por elo, sobre todo, falaba vostede, a nivel de, de omisaría. Temos dous problemas, se poden dicir porque a omisaría de policía de Viveiro é nova, pero en Monforte estamos al alquilado, e de feito Outro día um, viñeron técnicos de Madrid para ver a posibilidade da cesión dun, dun edificio ali no centro de Moforte que se adapta moi ben para pa, pa o Nacional de Policía e probablemente os informes son favorables esa posibilidade está aí de instalar nunha nova ubicación e lle daría moita máis amplitud e moito mellor servicio a, Comisaría de Moforte. En, en relación a Comisaría de Lugo é un estudio que xa se fixo incluso polo goberno anterior, donde houvera un proxecto, incluso, donde se falaba de elevar tanta Guardia Civil, unha policía Nacional e a policía Autonómica, e a Policía Local, alá, en Sanfid, donde está xa ubicada a da policía Local. Ese proxecto non foi adiante, porque encima, como se iba, donde está o mandancia da Guardia Civil, se iba a prolongar alle Dr. Fleming hasta a Plaza de Bretaña, alí, por decidiron facer un edificio da Garda Civil de Tráfico, polo tanto, esa posibilidad xa non existe, eso quedou aí, e en canto a, comisaría concretamente, pois nós seguimos traballando na posibilidade de poder mm, darlle unha nova ubicación á comisaría. Estamos traballando no vello hospital, no hospital, e de feito, o día que viñeron os técnicos de Madrid a ver o tema de Monforte, viñemos Eh, os técnicos, estuve eu acompañando o comisario, máis o portavoz do PP no Concello de Lugo, Jaime Castiñera, estuvemos facendo unha visita a esas instalacións para ver as posibilidades. Nosotros nos gustaría, por aproveitar un edificio aproveitable, o, e ao materno aí levaron, levaron os planos, levantar e están facendo o proxecto. A raíz deso, de Jaime Astiñere, e o portavoz no Senado e presidente do PP en Lugo, José Manuel Barreiro, pois reunirónse o director general da policía, un, un oxio. E manifestou, e parece ser, os informes técnicos informan e avalan esa posibilidad por lo tanto vamos a traballar neso pero eso é un proceso non inmediato porque eh, por ese, ese edificio, esos edificios son de tesorería. tesorería cederos a Xunta de Galicia para pa, pa hospital ahora teñen que revertir outra vez a tesorería do Estado e dispues a tesorería terá que serregar unha parcela se é o materno materno se é o vello hospital o vello hospital o vello hospital ten unha dificultades a maiores e habría que derruílo por o edificio para ser non é aproveitable para ese fin, polo tanto, teríamos e derruílo e construir despois. Se o materno é, é factible, poñelo no materno, pois um, os trámites serían máis rápidos, eso, pero desde logo, eu, como meu tamén da el barrio de residencia, gustaríame poder levar a comisaría para ali. Sí, para reactivarlo. E aí iría tamén a Guardia Civil ou exclusivamente a policía? Non, non, aí iría só a policía eh, falaba usted de Monforte eh, sabe que os, os tres sindicatos están demandando de que se cambie o responsable de, da comisaría de Monforte cal é o problema de que, de que haxa esa controversia entre os funcionarios e o, Bueno, a controversia surdiu por unhas instruccións e deu o jefe superior de policía de Galicia aos, omis, os comisarios provinciales das distintas comisarías e, bueno, donde hai unha nova redistribución de efectivos en policía judicial e en seguridad ciudadana. Por lo tanto, ali ereou unha pequena disfunción, pero o responsable da Comisaría de Monforte non fai outra cousa e cumprir as instruccións e lle manda a Jefatura Superior de Policía. Por lo tanto, é unha no funcionamento na distribución do no seu legado, non me meto si e lhes pregunto qual vale, é o problema e o único manifestan que manifestan é o problema está aí. De, de, feito, me parece esta semana vou a recibir os sindicatos policiais e me plantearán algún problema e se podemos atopar unha solución para ese mellor funcionamento pois aí estaremos como seu legado do governo. Como resultou a campaña de Semana Santa en Viveiro logo das medidas adoptadas de prevención eh, de grupos de carteristas que parece que suen aparecer nestas grandes aglomeracións, non? En todas as aglomeracións suelen aparecer cando temos eventos importantes pois, a verdade, eh, facemos, temos xúntalo a lei de xudade nesos oncellos e eh, dispoñemos un dispositivo especial tanto para arteristas como para tráfico e é outro tipo de delitos que se podan producir, incluso pois, a conducción, controles da alcoholemia, as salidas, controles de, de drogas, que se suelen facer nese tema. E, polo tanto, esta Semana Santa, a pesar da aglomeración de xente, non houve ningún incidente a maiores de outros anos. Todo transcorriu dentro da normalidade os delitos típicos desa, deso, desos eventos. E eh, vamos pasar ao tema da, da Garda Civil de Tráfico que, bueno, hai esas denuncias de que están para recadar eh, máis que co dos radares e todo isto. Eh, hai en realidad de directiva algo que diga, no, ustedes multen e punto porque necesitamos cartos. De, de, ningún, de ninguna forma existe ninguna dirección nin indicación en ese sentido. A garda Civil de Tráfico fai unha labor importantísima a hora de prevenir morte nas carreteras. O ano pasado, concretamente, pois en Lugo non tuvemos se pode dicir, moi bons resultados a nivel de falecidos nas nosas estradas. Tuvemos 29 falecidos nas nosas estradas, cando o ano 2013 tuveramos 12. Por lo tanto, houve un aumento considerable, pero claro, tamén so comparamos os anos 2007, 2007, pasamos de 64 a 29. Pero bueno, eu creo que moito se debe esa diminución aos controles, tamén é verdade, existen outros factores, como é a millora da rede viaria, todo entón, Pero, dende logo, se non houbera os controles ou a os condutores, moitas veces non sentíramos a sensación de que existen esos controles, moitas veces seríamos moito máis imprudentes. Por lo tanto, a labor da Garda Civil de Tráfico é amiable e podríamos nos preguntar, se non estuveran eles, cuánta xente iría conduciendo? pois borracho un elevado grado de alcohol ou de drogas ao volante. Por lo tanto, non son un peligro para eles solo, se non son para demais. Por lo tanto, a labor da Garda Civil non é poñer multas, é axudar a, a circulación sea normal e, non haxa accidentes. E prestar auxilio é o papel fundamental e fan nas arreteras. Non é o papel fundamental o de poñer multas. O papel fundamental ejerce é o de prestar auxilio aos, aos condutores e aos viandante da, das vías. No, digo, porque a mí me pasou un detalle, e eh, non estaba na súa descarga, te dicir, non estaba usted ainda de subdelegado, pero eh, indo en caravana a 30 por hora, porque había obras na estrada, a mí me, eh, me adiantou unha patrulla de, nun coche e me puxo unha multa por ir por non te prestar atención á condución cando iba a 30 nunha ringleira, non? E dixen a xente, oi, é que non tens nada que prestar. Fixe o, a, o pliego de descarga e nada, eh, multarme e nada máis, non? Ah, esos son casos eh, curiosos e excepcionais. Pero se que decía, a, no aumento de diminución e, e, neste último ponte que volve a aumentar e están dicindo, a, por exemplo, o clube de... de, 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 de Reino eh, automobilistas españoles que as estradas por mor de, de, de que eh, bueno, non hai un mantemento pol, pola cuestión de, de as baixas presupuestarias pola crise e tal, que está axudando en este momento a un repunte non? Bueno, pode ser de feito un dos papeles e dos informes e pasa a Garda Civil de Tráfico son informes do estado, do estado das estradas tanto nacionales, como eh, autonómicas, como provinciales, como locales. Por lo tanto, incluso a veces, alguna administración se dice oña, a Guardia Civil nos pasou un informe de a, a reter hasta sin, sin desbrozar ou ten bache. entonces, bueno, pois pues, é obligación deles tamén. E eses informes pasan a Guardia Civil de Tráfico, pasan ás distintas administracións para que tamén se orixe iso. O influye, probablemente, algún accidente poda ser provocado por ese tipo de, de estado da vía pero tamén é certo que eh, os accidentes van garda unha relación o número de vehículos nas vías. Cando estes anos si se notaba menos vehículos transitando é eh, probablemente tamén fora un dos factores que eh, contribuíra contribuirá a, a disminución dos falecementos na, por accidente de circulación. Ahora volva a ver Mas, eh, vehículos en circulación probablemente este repunte que ano pasado tamén haya xa influído isto pero esperemos este ano e vai de ano os datos en Lugo apuntan ben esperemos manter esta, esta línea tamén outra vez descendente de número de víctimas Como está a funcionar cambiando un poquinho a administración do Estado en Lugo? Home, pois eu que ben a verdade, eu e viña da administración autonómica a topeim unha administración do Estado moi formada e moi profesionalizada. Moi profesionalizada. A verdade, eh, cualquier organismo que depende do Estado ten un funcionamento prácticamente e non non te enteras como o seu do seu funcionamento fora de algún problema e chepa da pero a verdade é que é unha mecánica moi estrutura, estruturada, moi protocolarizada e, polo tanto, eu, eu, é un exemplo da administración. Eh, moitos empresarios, eh, aquí tuvemos xa algúns, e así falando despois eh, eh, das entrevistas, queixanse de dúas cousas eh, da Administración do Estado Un, e, e, son as dúas por o tema da cuestión eh, de segura, da Seguridade Social ese eh, incremento nos pago de autónomos en un momento de crise e por outra banda de suprimir eh, cando se pagan as cotas da Seguridade Social antes eran o 5, o 10 e o 20 e agora vai directamente o 20 e moitos é que nos obligan a marcharnos casi a economía sumergida porque se si pasas dos ou tres meses sin pagar incrementase eh, nun volumen importante non, non houbera sido mellor mantere aquelas de 5 e 10 para que a xente queira e eh, queira poda pagar e non se pase moitos á economía sumerxida? É un hai opinións para todos os gustos. Hai empresarios que opinan no novo modelo e hai outra xente que prefería seguir como estaba. A verdade, eh, houve unha subida de imposto, non o podemos negar, nestes últimos anos, pero eu creo agora, despois das políticas aplicadas nos últimos dous anos están dando seu fruto é o, é o momento de disminuir outra vez esa arga impositiva polo tanto eu, eu, os empresarios nin sentido deben estar tranquilos e notarán como próximamente tamén os seus impostos e as súas cargas a administración van se disminuir eu concretamente no tema de seguridade social, pois tampouco son experto para poder falar de temas reto de, de seguridade social, pero bueno, pois eu creo que as políticas están dando seu fruto a da día hai máis xente que otiza a seguridade social, eu nos debe interesar a todos, os datos deste último mes son imillorables nese sentido, 160.000 novos otizantes a seguridade social, pois son datos e debemos estar contentos, pero sin baixar a garda ni sentirnos satisfeitos tampouco. Sí, esa é unha das cousas que o propio Partido Popular hai a controversia de que non se está transmitindo á sociedade eh, eh, esa, eh, esa mellora dos datos económicos. Eh, hoxe mesmo salía a, a Rachoy, eh, intentando explicar falta comunicación, falta lles, eh, chegar máis a xente. Eso é algo, eso nos acusa o Partido Popular pois prácticamente de sempre nos non sabemos transmitir e nos dedicamos moito a xestión e a facer as cousas, pero non a vendelas. Outros se dedican a vender incluso sin facer. Pero nosotros, a verdade, e eh, puño o exemplo anteriormente no tema da comisaría, Outra xente houbera dado bumbo a visita a esa dos inspectores de Madrid a nova comisaría. Nosotros vamos intentar facelo. Cando o teñamos, daremos conta e publicidade de eso. En canto as acciones do goberno, o goberno, cando entrou Mariano Rajoy no, no discurso de investidura, dixo que necesitaba polo menos dous anos para frenar esa sangría do paro e esa sangría de déficit. E despois virían xa a recuperación. Efectivamente, il durante os dous anos centrouse, centrouse en frenar a sangría, evitar a intervención de España unha vez que conseguiu esa sangría se frenara, ahora empezou a reactivación económica, parece, e vamos do bon camiño na creación de empleo, será cuando agora tamén nos teñamos que volcar en transmitir a sociedade esas, esas boas sensacións, porque moitas veces a economía tamén se move por boas sensacións. E teremos que mellorar nese discurso de comunicación, e por lo tanto todos nos teremos que poñer as pilas e falar de algo E se conseguiu, non de fume, falar de realidades, eu e penso era facer Mariano Rajoy. E imos rematar cunha pregunta que se a resposta fose aceitada poría voste de contento a moitas familias de Lugo e a de comerciantes para cando unha subida dos salarios dos funcionarios do Estado? Hombre, vamos a ver eh, tuvemos nosotros desde o goberno do Partido Popular non se, non se reduciu os salarios dos funcionarios Ongelous, eso é verdade, pero non houve unha reducción do, salarios do salario dos funcionarios eu creo que esa economía apunta na boa línea en eh, un plazo de tempo non moi longo poderíamos nun plazo de un ano ou dos anos poderíase considerar xa adaptar os salarios a unha subida do IPC e eu, agora polo que eh, as políticas se están marcando de goberno non van ir en base ao IPC van ir en base a unha productividade polo tanto nese sentido eu, eu, eh, non estaremos longe de os soldos dos funcionarios novamente se vexan elementados pois, no, e iso corresponda o foi. Estos anos non subiu, pero a verdade é tampou houve unha inflación, polo tanto eu, eu, eh, todos puñemos, os funcionarios tamén puñeron moito da súa parte para poder salir desta situación de crisis, do cual todos nos debemos sentir orgullosos e a partir de aí, pois, alegrarnos de as cousas vayan a ben, non frenalas, non volver atrás, porque sería un grave error volver a as subas indiscriminadas, sin control. todos debemos ter un control. En esa economía controlada todos saliremos beneficiados. Ben, pois, ata aquí chegou hoxe o programa de Falando Con. Moitas grazas, señor Carballo, por vir aquí hoxe. Agradámoslo noutras ocasións e veremos en que cargos. E, e a vostedes, emplazalos unha semana máis en Falando Con. Moitas grazas a vostedes.